O Salón de Plenos acollía esta mañá a reunión da Xunta Local de Seguridade. Como é costume, estivo presidida pola subdelegada do Goberno na Coruña, María Rivas, e o alcalde, Julián Bustelo. Nela tomaron parte tamén representantes das forzas e corpos de seguridade do Estado, ademais da Policía Local. A finalidade desta xuntanza era facer balance anual e analizar os índices de delincuencia en Rianxo, cuxa tasa de criminalidade se sitúa en 23 delitos por cada 1000 habitantes, por debaixo da media a nivel provincial, autonómica e mesmo nacional. Temos uns bons datos de seguridade en Rianxo, de feito a tasa de criminalidade está por debaixo, moi por debaixo, tanto da tasa provincial como da tasa autonómica e, por suposto, da tasa estatal. En ese sentido, eu creo que isto é froito da boa colaboración existente entre a Garda Civil e a Policía Local en todos os ámbitos, non? Pola contra, si se observa, como no resto de concellos da provincia, un incremento no número de ciberdelitos. Isto é un fenómeno global que tratamos de artellar no ámbito local. E como podemos facelo no ámbito local? Pois no ámbito local o que estamos a facer fundamentalmente é traballo de prevención, concienciación e formación. O alcalde Julián Bustelo aproveitou a reunión para planificar e coordinar tamén todas aquelas accións que teñen que ver con todos os dispositivos de cara á temporada estival. Más ou menos nesta época do ano empezamos a xeira de distintas festas, ben parroquiais, ben de outra índole, que pola súa incidencia, dando un punto de vista de da afluencia de poboación, nos supón que teñamos que estar moi pendentes do aspecto da seguridade. En ese sentido, a pesar de ter os nosos dispositivos propios de Policía Local e demais, a cooperación, a colaboración con outras forzas e corpos de seguridade do Estado é fundamental para que todo saia ben e para que a seguridade sexa o fundamental, non? Na xuntanza, a subdelegada destacou tamén que Rianxo é un dos 28 municipios da provincia adheridos ao sistema Bioxen, a través do cal as forzas e corpos de seguridade fan un seguimento diario a máis de 2.600 casos de violencia de xénero en toda a provincia da Coruña, dos que Rianxo ten 22.